Son Margarita de Valdeón, veño a Mice a presentar o meu último filme, Nación, que trata sobre as mulleres expulsadas do traballo, da fábrica, e de como saen adiante. Este filme conta a épica de toda unha xeración de mulleres que se incorporan ao traballo industrial nas diferentes ponlas que teñen moito que ver co rol de xénero, na alimentación, no téxtil, na louza, de a expulsión a partir da caída do capitalismo productivo no especulativo e no corrupto, da expulsión do traballo, e de como a aprendizaxe da sororidade por estar xuntas, de como reclamar, de como organizarse as convirte en todo un símbolo que chega até o 8M actual. A Mostra Internacional de Cinema Etnográfico ten a súa primeira marca identitaria vencellada ao lugar onde estamos, o Museo do Pobo Galego, que tamén o que fala de como somos os cidadáns e as cidadáns de Galicia, de como nos fomos configurando ao longo da historia, a súa propia evolución da Mice, refirme xa neste caso, é un sinal de contemporaneidade, vai incorporando todas as culturas, todas as diferenzas. Nesta mesma edición da Mice, e dentro do seminario con xénero que realizamos cada ano un grupo de estudios audiovisuais, Mariana Gistrova presentou a sección Impropias, onde houve digamos, o debate e o coñecemento a partir deste eslogan o home post-soviéticos dos filmes que estiveron na sección Impropias.